que se abran marcos onde poidamos activar aquelas persoas que son galegofalantes e castelanfalantes todas en defensa do noso idioma, e queremos dotarnos de ferramentas que deconstrúan, eliminen, fagan un análise para combater todas as mentiras que se están a dicir socialmente sobre as linguas, facendo ver que unhas son mellores e outras son peores, que unhas son esas linguas únicas que deben utilizarse, mentres que as outras non, parece que sempre se fala en contra da súa promoción, en contra de que pode haber políticas de promoción das linguas que están en inferioridade de condicións. Entón, nese sentido, combater claramente esta especie de retroceso evidente que se está facendo nas políticas lingüísticas e de combater que podríamos cualificar de neofranquismo lingüístico español é unha das consideracións fundamentais que nos levaron a propoñer en riba estas xornadas, a que queremos facer un chamamento, a que acuda todo o mundo, está xa activado na nosa página a posibilidade de anotarse nela. O que queren é facernos interiorizar a idea de que o galego non serve. Eso é un dos problemas. Eu creo que de maneira un pouco cada certo tempo parece que chega alguén, houve un momento en que foron unhas asociacións, non? En Galicia bilingüe, hai outros momentos en que chegan persoas a nivel particular, non se nos escapan as declaracións de Toni Cantó, que queren facer? Queren facer unha incidencia nas persoas que usan o galego para intentar leválas a menos e intentar decir a vosa lingua é unha mala lingua, unha lingua que non debe ser utilizada nestes contextos. Eu creo que é intentar ir a un camiño que non vai á diversidade lingüística, que combate e facer unha sociedade monocor.